Hola, somos Saúl, Jaime, Iago, David, Roy e Jairo do IES Isaac Díaz Pardo e imos presentarvos Autogar, unha vivenda autosustentable, eficiente, económica e respetuosa con o medio ambiente. O nome combina auto, autonomía e automatización con GAR, de Fogás, e representa a nosa proposta de casa modular, intelixente e accesible para todos. Este proxecto ofrece unha solución habitacional sostible que reduce o impacto ambiental. A través da automatización, as enerxías renovables como a solar e a eólica e o aproveitamento das augas pluviais, creamos un espazo flexible que pode adaptarse ás necesidades de cada usuario. Ademais, a nosa proposta de construcción é transportable, o que permite que se poida instalar en calquera lugar. A casa conta cun sistema de apertura de persianas automático que funciona dependendo da luz exterior, axudando a regular a temperatura interior e optimizando o aforro enerxético. A porta automática con recoñecemento facial mellora a seguridade e a accesibilidade. Mediante o emprego da IA, unha cámara recoñece o rostro do residente e permite un acceso rápido e eficiente. Ademais, conta cun sistema de alarma que vai vinculado á porta automática e que conta cun panel de control remoto que facilita a activación e desactivación da alarma. Tamén conta cun sistema de rego automático que recolle a auga da choiva e a almacena para o rego cando sexa necesario. Grazas a isto permite que a vivenda teña o tipo de planta desexado, aforrándose o recurso de regala manualmente. O sistema de regulación térmica emprega unha placa Peltier para regular de maneira automática a temperatura da vivenda. Co fin de optimizar a iluminación, a casa emprega un sistema de sensores de movimento que acenderán as luces se detectan movimento, para maximizar a eficiencia enerxética en todo momento. Os circuítos deste proxecto funcionan empregando placas Arduino Uno e unha placa ESP32. Integramos ciberseguridade con acceso protexido, tanto cifrados e uso de ferramentas oficiais. Ademais, evitamos compartir información sensible e aplicamos boas prácticas para garantir un uso seguro do sistema. O noso proxecto alíñase co programa da Axenda 2030, como cos ODS 6, 7, 9, 10, 11, 12 e 13. Este proxecto ofrece unha vivenda ecolóxica, innovadora e accesible. A través de integración de enerxías renovables e tecnoloxías innovadoras, podemos crear solucións de vivenda eficientes e sostibles.